estamos, Xepe máis eu estamos facendo, que estamos facendo, Xepe? Unha precatalogación. Unha precatalogación. Sí, porque temos acumulados aí como 400 libros. Xa perdemos a memoria de como chegaron aquí, que nos dou, cando. Que nos doou? Entón, precatalogámonos Temos cos nomes do libro, a persoa que o dou e a data de doación. Exacto, temos aí que un montón de libros de Andrés Crespo. De Andrés Crespo, aí do noso Andrés Crespo, de Sabino tamén. E de Sabino temos un montón deles e antes de outras persoas tamén. Antes de que se misturen de algún máis de xente que nos de Mario. E agora estamos aquí agora pola mañá, hoxe que día, hoxe é día 19 de novembro, 50º aniversario da morte do dictador. Manda carallo. No, esto acordámonos agora, non decidimos vir aquí por esa data, démonos conta aquí. E agora que estamos aquí, que estábamos facendo esta precatalogación, acaba de chegar esta carta. Que nos la acaban de dar agora mismo. Mira aí. Da mesa. Creo que nos fixemos socios e agora eles mandanos esta carta. Mira aí o que nos mandaron. Material da mesa, bolis de eu asinei, hai que ver que é isto. Diccionario visual de a través en perfecto galego reintegrado, perfecto físico a casa, profisóis, profisóns, a cociña. Que bon. Material diverso, o apalpador. Sí. Eu amo galego, libros. Todo viña neste sobre, todo. Foi unha gran sorpresa. Sí. Material. Aquí levamos, mira, este é un libro que estamos precatalogando. Hoxe catalogamos o libro número 2000 da Biblioteca Saavedra Labraña. 2000, xa levamos 2020 ou 2040, levamos. E de que fala o libro 2000? Da migración galega en Argentina. Manda carallo. Bueno, o que tiña que ser. É o noso sino, é a nosa... Ademais o día do aniversario da morte do dictador. É o día de catalogar ese libro, claro. En fin. Bueno, estamos contentos. Seguimos. Veña, hasta logo.